Con Elvira e Esperanza non só chegaron a Metetella a ledicia e as airexiñas frescas para os corazón de todos, senón tamén as cousas malas, as terríveis, as novas recentes da cruel guerra, agora mundial, que, segundo dicían os políticos, enriquecía a Gurzonia. A contenda non amosaba indicios de que puidese deterse nunca. Seguía todo parado nas trincheiras, agás a morte. Ningún soldado avanzaba porque pesaba máis a lana do corazón que das botas. A gadaña segaba cabezas. A dor sentíase alén das fronteiras. Os mozos matábanse ondeando palabras e bandeiras ocas, pero cando chegaba unha bala para perforar a fronte propia, ninguén sabía por que o mataban. Casi ninguén sabía por que morría na idade dos soños. Gurzonia e o protectorado de Ostrondia permanecían neutrais en todo, agás nas arenas de riqueza, aínda que os poderosos terratenentes de Oslec e certos aristócratas nostálxicos do pasado imperial metíanlle presión ao réxime de Douglas V e de Alfonso Nilo para entrar na guerra apoiando a primeira coalición dos contendentes que mataban e morrían. Así todo, un importante sector da burguesía ostrondia e algúns emparentados coas 15 familias gurzonias querían loitar a prol dos segundos soldados que non sabían por que morrían e mataban. Nos cafés comentábase, e iso era decisivo, que debería continuar a firmeza na política de neutralidade imposta polo goberno nilense, a que non conviña remexerlle moito nas tripas e que se non se desexaba rematar os días elegantemente fusilado. Tamén é certo que Alfonso Nilo, e pode ser que o rei Douglas V, eran xente dabondo observadoras da panorámica internacional e andaban atentos aos posibles refugallos dos inminentes e eminentes perdedores, e sempre habería tempo a última hora para desenterrar a machada de guerra contra eles, fosen os que fosen, abaratándoles os prezos minerais aos inminentes e eminentes vencedores, ou axudando cos 7 avións do país a bombardear o que estes mandasen, ou abrindo foxos ou estradas de urxencia onde fose mester facelo polo ben do continente europeo. Xamais Gurzonia perdería nada agás os 7 avións que pouco valían xa, ou unhas poucas vidas de héroes gurzonios que aínda valían menos. Contaban Elvira e Esperanza que cada vez se estaban producindo máis víctimas entre os ignorantes aloucados mozos que saíran das estacións de ferrocarril das cidades dos países diversos, entoando cánticos triunfais e bicados polas súas noivas nunha despedida case que cantareira, pero entre vaguas e proxectos para o fillo que imos ter cando volvas ou para a filla que xa levo nas entrañas. A volta falamos. Pero a bayoneta calada no fusil non sabe de amores nin de promesas. Nin o gas mostaza fala de outros afogos que non sexan os da morte. E os avións de guerra inventáronse para bombardear pontes e seres vivos, fochos e seres vivos, trincheiras cos seus seres vivos, e avións inimigos pilotados por outros seres vivos, e vivendas onde hai seres vivos a dormir e pistas de aterradora aterraxe por onde camiñan seres vivos e tamén tristísimos héroes. A moitos dos cales non se lles poderá pendurar a medalla porque os seus cadáveres calcinados non aceptan un alfinete. O alfinete decorado coa bandeira nacional que atravesa o corazón da nai, do pai, dos irmáns ou da noiva, que houbo que separar da aperta porque xa saía o tren. Até a volta, vou pensar en ti a todas horas, cada minuto, día e noite. A iso das 12, mandareiche sempre un bico co pensamento.